Boas noites, queda en liberdade o octoxenario acusado de disparar a uns veciños en Begonte. O home pasou a noite no calabozo logo de efectuar varios disparos cando os seus veciños colocaban unhas chantas para limitar unhas leiras en Trobo. O home pasa agora a estar investigado por un delito de ameazas con armas. O home de 84 anos que foi detido onte na parroquia begontesa de Trobo por disparar supostamente contra os seus veciños pasou esta mañá a disposición xudicial e xa quedou en liberdade, malia que investigado por un delito de ameaza con armas. Segundo informaron fontes xurídicas, non se decretaron medidas cautelares para o detido, que pasou a noite nun calabozo da Comandancia da Garda Civil de Lugo. Os feitos, dos que por sorte non houbo que lamentar nin vítimas nin feridos, ocorreron pasadas as 2 da tarde, cando varios membros da familia da casa do lado colocaban unhas chantas nunha propiedade en fronte á casa do detido, segundo informa hoxe o diario El Progreso. Segundo explicaron estes veciños, o home abriu a porta e, sen saír apenas da súa vivenda, disparou cunha pistola. O neto da dona da vivenda, ubicada no lugar das travesas, explicou que primeiro escoitaron 2 tiros e que logo o octoxenario apareceu cunha escopeta e que lle apuntou directamente a él, mentres lle dicía que baixara que o ía a matar. O mozo dixo tamén que gravou parte da agresión co seu propio teléfono móvil. Un vídeo que horas despois do enfrontamento a familia presentaría como proba ao realizar a denuncia. Foron os membros desta familia os que alertaron á Garda Civil, que se trasladou ata o lugar dos feitos para investigar o ocorrido. Malia que nun primeiro momento non poideron confirmar se se produciran disparos ou non e definiron o suceso como unha liorta de veciños, finalmente decidiron deter ao octoxenario que vive coa súa parella. Na vivenda do home, os axentes atoparon 3 escopetas, que foron requisadas. Non obstante, a suposta arma coa que as testemuñas aseguran que o agresor disparou non apareceu. Ademais, a parella do detido declarou que os disparos foron efectuados cunha escopeta de balines. Finalmente, case no momento no que a Garda Civil ía abandonar o lugar, os axentes atoparon restos de munición fronte á porta, un feito que podería confirmar os disparos. Malia que o home foi detido, o neto da propietaria da vivenda asegurou que o feito de que non atoparan a pistola non o tranquilizaba. Actualmente, na casa da súa avoa non vive ninguén, xa que todos residen en Lugo. Non obstante, todos os días achega ata alí algún membro da familia, para coidar do gando e da casa. As disputas e ameazas entre estas dúas familias de Trobo non veñen de agora, xa que se suceden dende hai varias décadas. Non obstante, pese ás malas relacións, estes veciños recoñeceron que a situación nunca chegara a extremos como o vivido onte. No eido municipal, a alcaldesa de Lugo asegurou hoxe que dende o Concello tomarán a mellor decisión para os intereses de Lugo no que o Garañón se refire. Así o dixo a alcaldesa Lara Méndez na véspera da xuntanza que manterá mañá cos voceiros dos 6 grupos que forman a Corporación Municipal. Ademais, a rexedora tamén se referiu á xuntanza do mércores cos sindicatos para falar da RPT e dixo que este documento é imprescindible para o desenvolvemento do Concello. Evidentemente é un proceso complexo, se está estudiando e se está mirando detenidamente. Evidentemente tomaremos a decisión que creamos máis oportuna, que mellor defenda os intereses de Lugo e dos seus cidadáns, pero evidentemente tamén sin prisa. Desde o Goberno que temos claro é que vamos a poñer toda a vontade da nosa parte por negociar esa RPT. O que tamén temos claro que é un documento imprescindible en este momento para o bo desenvolvemento do Concello, co cual estamos traballando para aprobar o documento. Seguimos o proceso reglado, creo que ademais a vontade se puxo de manifesto. Dense conta que hoxe ainda se poden presentar alegacións, que abrimos despois un plazo, mañá tamén, o miércoles se celebrará esa primeira mesa, e desde que teñen a documentación hasta o día de mañá son máis de 15 días que tuveron o documento todos os sindicatos para valorala, estudiala e aportar aquelas cuestións que crean oportunos. Ningunha administración pode decir isto, ningunha administración.
que tuveran un documento de RPT con tanta anterioridade para estudiala, valorala e aportar. E a partir de aí, pois, seguiremos traballando. É dicir, e ademais, tendo en conta que unha vez que se aprobe a RPT, é un documento vivo, co cual seguiránse estudando, modificando e tendo en conta todas as aportacións que se faigan, porque a nosa intención é aprobar este documento, porque creemos que ahora, en este momento, é moi necesario, e despois, a posteriori, pois se irá estudiando cada ano pois, co exercicio orzamentario. E dende o Partido Popular denunciaron hoxe que o Concello está a desperdiciar recursos en diversos edificios municipais que están sen uso e a empeorar o seu estado de conservación. Así o dixo o edil popular Antonio Meijide, que tamén se referiu á situación que se vive na Rúa Fisterra, que dende hai anos conta cun tapón nunha das súas beirarrúas, un problema ao que polo de agora non se deu solución. En Lugo temos un grave problema con unha serie de edificios municipais que están totalmente abandonados por parte deste Concello, sin ningún tipo de mantemento, e ademais que siguen xerando uns importantes costes ás arcas municipais. Falamos de costes non só salariais, como pode ocorrer na vella potabilizadora, na que hai uns traballadores sen ningún tipo de cometido, dado que está cerrado ese edificio, senón tamén custes, como poden ter outros edificios, custes a hora de mantemento, de electricidade, de calquera outro tipo de elementos, pois tamén falando, por outro lado, do problema que temos de ver como se está abandonando unhas propiedades municipales. Por tanto, dende o Partido Popular, no próximo pleno presentaremos unha proposta encamiñada a facer un plan de aproveitamento das instalacións sen uso municipais no noso Concello. Un plan que vai ter dous eixes. O primeiro é que a Corporación teña coñecemento dos edificios que realmente están valeiros neste Ayuntamento e como están e que se pode facer con eles. E por outro lado, como decimos, buscar unha solución a estes 5 edificios. Na Rúa Fisterra sabedes que existe un problema cun tapón urbanístico nese punto. Un problema que se ven arrastrando dende fai moitos anos, porque hai unha antiga marmolera que está ocupando unha parte da acera. De feito, non existe acera nese punto, hai un estreitamento, hai un estreitamento nesa rúa, e dende o Partido Popular levamos moito tempo pedindo que se elimine ese punto. Esa vía, a día de hoxe, é titularidade da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia, o 19 de marzo de 2015, meteu unha proposta de convenio neste Concello, na que se ofrecía a pagar o derribo dese punto para poder dar a anchura que se merece a esta rúa, e que se ofrecía a pagar esas obras, como decimos. Dende a entrada neste Concello deste documento non se obtivo ningún tipo de resposta. E dende Lugo Novo presentaron un rogo para que o Concello desenvolva unha labor de asesoramento para todos aqueles lucenses que desexen reclamar a devolución da cláusula solo da súa hipoteca. Dende esta formación consideran que sería unha iniciativa moi útil para todos os cidadáns. Acabamos de registrar un rogo para que a través de Bislusa ou do OMIC, é dicir, da Oficina de Atención ao Consumidor, se ofreza asesoramento a todas aquelas persoas que teñan o problema da cláusula solo, que, con sentencia do Tribunal Europeo, decidido que os bancos tenen que devolver as cantidades cobradas indebidamente. E para asesorar a xente, veciños e veciñas de Lugo que estiñan en esas condicións, creemos que é convinte que o Concello poña todos os medios a disposición desta xente para que poida, evidentemente, camiñar seguro na reclamación do que en dereito lle pertence. E dende o Bloque Nacionalista Galego, Asembleas Abertas levarán ao vindeiro pleno unha proposta para que Lugo sexa incluída dentro da rede de cidades que camiñan. O voceiro nacionalista Rubén Arroxo destacou que sería unha gran iniciativa para acadar unha cidade para as persoas e non para os vehículos. Como xa levamos dicindo dende o noso grupo municipal do BNG dende hai tempo, as cidades na segunda metade do século XX diseñábanse en función para que tivesen sempre preferencia os vehículos a motor. Agora vémonos cos problemas que nos atopamos en pleno século XXI, as cidades foron medrando, os peóns non teñen prácticamente espacios, os transportes públicos funcionan mal, vehículos alternativos como poden ser as bicicletas non están a ter unha situación de normalidade. Daí que nós, dentro do noso grupo municipal,
municipal vayamos a presentar unha iniciativa plenaria con fin de que Lugo se sume á iniciativa que hai entre varios concellos nos que están algúns galegos, como poida ser o de Carballo, como poida ser o de Pontevedra, para que se sume á rede de cidades que camiñan. Nesta iniciativa o que se aposta é por convertir as rúas de toda a cidade limitadas a 30 km/h, por crear espacios para que se podan utilizar as bicicletas e outro tipo de transportes alternativos, por crear metrominutos que nos concienciarían para poder camiñar das distancias nas que nos atopamos dos diferentes sitios, e para ter tamén, para que o Concello poida ter asesoramento para poder levar a cabo todo tipo de iniciativas que se poidan ir nesta liña. Nesta rede de cidades hai 20 e pico cidades de todo o Estado, tamén hai outras redes a nivel europeo. Entendemos que Lugo, se quere realmente construir a cidade do século XXI, ten que sumarse aí, ten que estar aí. Este domingo o Auditorio Gustavo Freire acollerá unha función solidaria en favor da Asociación Lazos Invisibles, unha organización integrada por mulleres vítimas da violencia de xénero. O custe da entrada será de 5 euros e ademais haberá unha entrada fila cero para todos aqueles que desexen facer o seu donativo e non poidan asistir á función. O Concello de Lugo, como non pode ser de outra maneira, quere seguir facendo estas homenaxes, estos concertos, estas funcións solidarias, pois, en primeiro lugar, para visibilizar, e sobre todo un tema tan candente, tan importante, e do que queda todavía moito por facer, como é a violencia de xénero, neste caso representado por Lazos Invisibles. A función solidaria terá lugar este próximo domingo ás 6:30 da tarde no Auditorio Gustavo Freire, e invitamos dende aquí a toda a cidadanía a acudir por unha boa causa e para ver unha obra moi interesante que se chama Emperador, que pensas, fala, na que Hipócrita Teatro pois vai a mostrar todas aquelas habilidades con unha obra para todos os públicos, e unha obra moi divertida para fomentar, como eles din, o valor social, cultural, educativo e terapéutico das artes escénicas e, como non, a favor de Lazos Invisibles. O coste da entrada son 5 euros, que tamén hai fila cero para aqueles que lles gustaría acudir, pero polo motivo que seña non poidan estar ou facer presencia na obra, pois poden mercar as entradas e colaborar con esta entidade. Sobre todo, lo que queremos es una inserción laboral, porque es difícil salir de la situación que salimos. Hay mujeres que salen, otras que no salen. Algunas tardamos demasiado tiempo en salir. Y muchas veces el problema es el después, ¿no? El que va a suceder después con nosotras. Y eso es el momento en el que nos estamos viendo actualmente, que después sigue habiendo muchísimos problemas. Problemas, bueno, pues de poder continuar una vida dignamente, de encontrar un trabajo, y las ayudas que tenemos en ese sentido son pocas. No me refiero ya a ayudas económicas en sí, sino ayudas para poder incorporarnos a una vida normal, donde podamos tener un trabajo y desarrollarnos como personas. E isto foi todo por nosa parte, pero lembren que poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo elprogresogaliciae.com. Pero, como saben, non se vayan, xa que voltamos de seguido coa información deportiva. Ata agora. A Gran Muralla. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. O si que vos tomades as cousas con calma, máis de 2000 anos, mi madriña. No eido deportivo, o Club Deportivo Lugo igualou a mellor primeira volta da súa historia en segunda división ao derrotar o Alcorcón grazas a un tanto de Alfonso Pedraza. Deste xeito, ademais, é a primeira vez que os lucenses rematan a primeira volta en postos de promoción de ascenso.
A seguir, estoy muy feliz por el gol de hoy, por la victoria y nada, ahora empezamos la segunda vuelta y nada, seguir con esta dinámica y seguir mejorando. Yo pienso que hoy ha sido un partido de los más completos, yo pienso que desde el principio hemos tenido la posesión, la verdad que nos hemos sentido muy cómodos, atrás prácticamente no hemos sufrido nada. Y estamos muy contentos por el partido de hoy. Hoy ha sido un partido muy completo en todos los sentidos, la verdad que hemos defendido muy bien y en el ataque la verdad yo pienso que la primera parte hemos tenido unas buenas ocasiones, yo he tenido una que al final se me ha echado la pelota encima, pero bueno, estamos contentos por el resultado, por la victoria que nos vuelve a meter en playoff. Ahora mismo estamos muy contentos por el balance de la primera vuelta, pero bueno, tenemos que seguir porque esto es muy largo. Ahora empieza la segunda vuelta y nada, con la misma actitud y con las mismas ganas para seguir trabajando y estar arriba. Bueno, ya conocemos muy bien la segunda y sabemos que cada partido es un mundo. Nosotros con los pies en el suelo y la mentalidad ganadora para seguir creciendo. Bueno, se lesionó Pita. No sé si tendrá algo grave o no, me tocó salir a mí y bueno, estas oportunidades son las que espero cada día para demostrarle al míster que puede confiar en mí y demostrárselo en el campo. Al lado de Seoane, que trabaja mucho y es un referente para mí, me ayuda bastante, se comunica mucho conmigo. Teniendo a Campillo por delante yo me encuentro bastante cómodo ahí. Yo creo que hemos hecho una primera vuelta, que claro que tenemos margen de mejora, pero bueno, estamos contentos, el grupo está contento y nada, ahora ya estamos pensando en el siguiente partido. Aquí en casa no podemos dejar escapar ningún punto y bueno, empezaremos esta semana a trabajar el partido para poder lograr los otros 3 puntos. E ata aquí a información deportiva. Que teñen moi boa noite e ata mañá. A Gran Muralla, unha das 7 maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Iso sí, a vosa é máis longa. A muralla, digo.